sí, as dificultades de adaptación, é dicir, claro, evidentemente, todo o que represente un estrés persoal, unha situación de crise persoal, que obriga a tomar decisións, pois pode ter consecuencias moi diversas. Cando as decisións que se toman son satisfactorias, é dicir, resolven a crise, o que se produce un aumento da autoestima, o que se produce un aumento unha millora do que é a percepción das nosas capacidades, e iso pois sería un factor de protección fronte á depresión. As situacións contrarias, cando todo o medio está en contra de nós, cando somos incapaces de soportar unha crise, cando as decisións que tomamos non melloran, non satisfacen a resolución das crises, o que acaban mermando a nosa autoestima, mermando a nosa identidade persoal, e iso pues, favorece non só a depresión, sino que favorece outro tipo de problemas e trastornos de tipo mental, como pode ser pues, as tentativas suicidas, levando a un extremo mellor, non o que poden ser os trastornos ou os problemas de saúde mental. Sí, por suposto que sí. O que pasa é que, claro, estas pos de relevo cuestións que outra vez entendo eu exceden bastante do que son as solucións que se podan aportar dentro da propia universidade e que pasan outra vez por decisións de calado moito máis fondo e máis estructural na sociedade. De que maneira pode a universidade resolver eso? Sí que hai unha alternativa, ou a disposición de becas, por exemplo, ¿no? O incremento de becas, por suposto, podería evitar algunha situación de crise en algunhas persoas. Pero, bueno, ata onde poderíamos seguir incrementando as becas? Quero dicir, sempre, volveríamos ao mesmo comentario antes, sempre sería desexable incrementar ainda máis e máis e máis as becas para evitar que houbera unha mellor redistribución das becas, evitar a picaresca e evitar que unha persoa que non necesita beca poda cobrar e unha persoa que a necesite realmente poidese cobrar así máis e poidese estar en unha situación máis bollante, o mellor. Pero non sei se hai fácil solución para este tipo de situacións, ¿no? Dificultades de adaptación. Ocurre outra vez algo parecido. A titoría sería unha boa solución, porque certo é, vos sodes xóvenes, non sei en que curso estades. Terceiro. Pero, bueno, tendes experiencia, probablemente, non sei se sodes de aquí ou de afora. Se sodes de afora e se estades vivindo aquí, concretamente, sabedes o que representa a convivencia, o que supone a ruptura do entorno familiar e a convivencia en un entorno diferente. Eso xenera unha situación de tensión e de crise tremenda, que poden ter, o mesmo que vos comentaba antes, dúas salidas diferentes. Unha salida airosa, que vos fai crecer, que nos fixa a todos crecer en algún momento, e en outras ocasións, pois, unha salida, que máis que unha salida, pois, casi é unha, non sei, unha fuxida, non? Que a situación se volva contra de un, e que, bueno, pois, un non sepa resolver satisfactoriamente esa situación, e iso, pois, provoque problemas que coñecemos todos, que poden ir, pois, de unha depresión, como vos dicía antes, ata a tentativa de suicidio, ata o abandono dos estudios cunha percepción de que son incapaz de progresar na miña cualificación profesional, etc. Na miña vida, non sei, no meu crecimento persoal. Pero, bueno, que pasa? Que loitar contra eso existe tamén o risco de chegar a seguir mantendo unha situación de paternalismo que non sería desexable, non vamos a resolver todos os conflitos que se podan producir. De feito, pois, esa salida de casa e ese enfrentamento á realidade é necesario, e eu creo que é unha das maiores virtudes que ten a entrada na universidade, non? Que por fin rompes cunha dependencia extraordinaria que tiñas e empezas a crecer como unha persoa autónoma en todos os sentidos. Problema que pode provocar situacións de incapacidade para soportar a tensión, para superar as situacións.